Ante la incorporación de Nava Castro a la lista del Partido Popular en Ponteareas, las reacciones no se hacen esperar. De hecho, el Partido Socialista también se hace eco de la noticia en una rueda de prensa. A última escenificación de esta tráxicomedia política que vivimos no concello é a fichase, digamos así, unha fichase surrealista de Nava Castro no equipo de Salvador González Solla. Nava Castro é a líder indiscutible da UCPA. Detrás dela están os intereses políticos permanentes da familia Castro que queren manter o seu poder territorial. Agora, o Partido Popular, nun intento desesperado de conseguir unha maioría que lles permita gobernar, acaban de, quizáis aparentemente, obrigar a Nava Castro a formar parte como número 2 da súa lista electoral, confundindo dunha maneira irreversible a todos os votantes que de boa fe apoyaron o Partido Popular, considerando que estes ían acabar coas prácticas caciquís da familia Castro. El propio candidato socialista, Francisco Candeira, hace estas declaraciones mirando al pasado. Quiere recordar a todos cuáles son los antecedentes de la familia Castro en Ponteareas, con Pepe Castro a la cabeza. Estamos a falar de Nava Castro. Nava Castro é a responsable da concesión de 40 licencias ilegais que ocasionaron unha denuncia por parte da Xunta de Galicia e a ratificación por parte do Tribunal Superior de Justicia de Galicia e que ocasionou graves problemas económicos e que pode aínda ocasionar máis coa decisión do Tribunal Superior de Justicia de Galicia do derribo do hipermercado Eroski, consecuencia destas licencias concedidas irregularmente por Nava Castro. Nava Castro foi, ademais, a concelleira que subiu máis do 50%, do 150% a contribución no rural durante este ano e que subiu máis do 50% a recollida do lixo nas parroquias. Para el PSOE, que Nava Castro ocupe el puesto de número 2 por el Partido Popular solo es una táctica en la que el fin y el último objetivo es proclamarla alcaldesa en este municipio con la ayuda del Partido Independiente ACIP. O seu aliado máis fiel, o aliado máis fiel de Nava e de José Castro, que é Juan Carlos González Carrera, vai exixir, no caso remoto en que consigan entre ambos maioría, que o actual alcalde, Salvador González Solla, non sexa o alcalde de Ponteareas, de maneira que estamos diante dunha situación na que Nava Castro sería a alcaldesa en realidade. A alcaldesa tapada, a alcaldesa que tantos votantes de boa fe do Partido Popular quixeron quitar do escenario político para poder producir a rexeneración dos costumes políticos de Ponteareas. Desde su posición como cabeza de lista e candidato a la alcaldía de Ponteareas, Francisco Candeira califica los hechos como una burla ante los ciudadanos.